Ola, benvidos a Orixe e Calidade. No programa de hoxe falaremosles das labores de despuntado. Tamén nos convidaremos a probar o albariño Pazo da Bouciña 2012 e asistiremos á inauguración da tempada de verán de Martín Codas. Comezamos. Fertimón recomenda Armetil 50, o funxicida que protexe a viña dende o inicio. Armetil 50, o sistémico con maior rapidez de acción e poder curativo. Armetil 50, o funxicida adaptado ás nosas condicións climáticas. Armetil 50, olvídese do tempo. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. As Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas. Pídeo polo seu nome. Falando do oidio, contra o oidio, dinalizar é divino. Pero que é dinalizar? Protexer a viña con Dinali. E que Dinali? O novo oidio protector, consistente, completo, fiable e adaptable. Padre, sabeo todo. Todo non, pero isto vai a misa. Dinalizar é divino. Dinali, o oidio protector de Singenta. Para máis información, diríxase aos nosos distribuidores ou a seu proveedor habitual. A falta de calor e de horas de luz suficientes están a provocar nas viñas do Salnés un atraso na floración. De feito, en algunhas parcelas incluso está comezando e estánse aproveitando para facer labores de despunte. Desto falamos co técnico de campo Xaquín Martínez. Na comarca do Salnés as viñas ainda están en plena floración e algunhas parcelas incluso están agora iniciando esta fase do ciclo vegetativo. É o momento adecuado para facer as primeiras labores de despunte, moi importante sobre todo nos sistemas de condución en espaller. Esta labor de despunte que estamos facendo, o que pretendemos é despuntar únicamente o ápice do brote. Con isto pretendemos dúas cousas. Primeiro, parar o crecemento, porque xa estamos aquí xusto a inicio de floración, a próxima semana estaremos en floración aquí, e despois o que facemos é intentar que os brotes estean o máis verticales posibles. Ao despuntar este brote, pois vai deixar de medrar, vai empezar a botar aquí algún neto, entonces vamos a telos verticales. Se non fixéramos isto, o brote vai seguir medrando, e entonces en pouco tempo se vai a poñer horizontal, e o que vai é amontonar máis o tema da vegetación. Esta labor pode realizarse manualmente coa axuda dun fouciño ou de tesoiras, ou o que é máis habitual mediante despuntadoras mecánicas como esta. Nun primeiro pase recortaránse só os brotes máis vigorosos. Entonces este é o primeiro despunte, non despuntamos todos os brotes, únicamente os máis grandes, iso tamén o que fai un efecto de regularizar a planta, porque despuntas os brotes máis vigorosos, os que máis están medrando, e os menos vigorosos, pois darlle como un plus para que acaden o crecemento necesario. Despois, nos seguintes pasos, pois xa teremos unha mata máis grande, xa teremos os netos fora, entonces xa vamos a despuntar tamén as puntas en crecemento dos netos. Pero nesta primeira pasada, únicamente os ápices dos brotes en crecemento. Esta labor é moi recomendable, sobre todo en parcelas onde adoita haber problemas de floración todos os anos. A práctica de despuntar xusto antes de floración pois é unha práctica que favorece o coallado, porque evitamos o crecemento, todos os recursos que está generando ese brote vai ir hacia o entorno do racimo. Entonces é unha das prácticas que se fan noutras zonas onde sí que a variedade é máis sensible ao tema do corremento, e en parcelas sensibles se pode facer. Para aproveitar a súa vantaxe sobre o callado, o mellor momento para facelo despunte é agora en plena floración. Se o faz demasiado temprano, esta práctica que pode ser boa pode ser contraproducente, porque
en vez de ter un único sumideiro, que sería, decir, un único pápano en crecemento, vai a botar netos e vamos a ter varios netos en crecemento. Entonces, bueno, é unha práctica que se suele facer, pero hai que axustar o momento de facela. Nos emparrados, pois a partir da hora de floración xa van os brotes, en vez de estar verticales, xa van a empezar a caer horizontales, entonces sí que é interesante despuntar o tema dos pasillos para unha correcta ventilación e a aplicación de produtos fitosanitarios. Para realizar outras labores en verde como o esfollado, deberemos esperar a pasar a floración para non molestar demasiado o entorno do gacio. Despois de floración, ou no entorno da floración, xa podemos empezar a facer os esfollados. En floración non debemos andar a molestar demasiado o que é o entorno do racimo, entonces a partir de floración xa podemos empezar a facer os primeiros esfollados, despuntes, deixar xa o entorno do racimo o máis ventilado posible e que entre o máximo de luz posible. É a maior garantía de que sanitariamente teñamos unha viña correcta. Entonces, a partir da hora, xa despuntar e esfollar xa de maneira para ter o viñedo máis correcto posible. En floración tampouco é recomendable mover o solo, e para xestionar a cuberta vexetal, o mellor é a sega. No entorno da floración non se debe tocar na raíz, é un período crítico para a planta, entonces canto menos a molestemos mellor, pero terminada a floración sí que deberíamos, bueno, pois empezar a pensar de que non é necesaria a competencia da erva na maioría das explotacións e ter a erva segada. Xa empezamos a deixar todas o que é o cultivo, as labores de cultivo de suelo, de freso ou de gancheado, agora xa pasaríamos a labores de sega para non andar a tocar moito no tema da raíz. No Salnés a floración leva como 3 semanas de atraso con respecto a campañas anteriores. A climatoloxía desta primavera non está a favorecer a purga. O tempo que temos non é o mellor para esta fase, porque xa non é só falase de que a chuvia na floración pois pode mermar a cantidade de flores que se transforman en uvas, pero sobre todo é tema de luz, temos moi pouquiña luz, entonces a fotosíntesis que debería facerse esas uvas que se están facendo pois non é o normal nesta época do ano, entonces a talla de floración, a taxa de floración non é a idónea. De momento é temprano para saber como vai acabar, pero bueno, as circunstancias non son as propias para ter unha floración boa. E con este tempo así medio revolto, con algo de agua, con pouca luz, pois o proceso de floración é máis lento, entonces podemos ter floración de hasta unha semana ou incluso máis, cando en días despejados en condicións boas, en 3-4 días prácticamente estaría toda a floración feita. En canto a enfermidades, o sector debe permanecer moi atento ao mildeu. Desde a Estación Fitopatolóxica do Areiro advirten no boletín desta semana que as parcelas onde xa fixo aparición o fungo non están de todo ben e que incluso xa detectaron dano en acio. Con esta climatoloxía tamén empezamos a ter os primeiros ataques de mildio. Hasta agora iba sendo unha campaña moi tranquila, prácticamente non había manchas, algunha moi puntual, pero esas pequenas manchas que había, que estaban hasta agora controladas, pois co tempo que temos con chuvia, con moita humedad, pois están querendo empezar a espurular outra vez. E ademais, pois estamos na fase ou na fenoloxía, no momento máis crítico para que un ataque de mildio sea peligroso, non? Porque pode entrar directamente ao racimo e pode nos facer daño. Entonces, temos que estar atentos. Primeiro mirar a viña, se realmente non hai manchas, pois seguir coa estrategia preventiva, esperar os plazos que marcan os produtos, e se vemos alguma manchiña, sí que hai que intentar cortar o ataque canto antes para que non vaya máis. De todas maneiras, este ano está sendo unha campaña bastante tranquila. No caso de precisar renovar o tratamento, este xa sería a última man con produto tipo sistémico. De momento, pois, nós seguimos recomendando produtos tipo sistémicos, pero xa sería a última man, porque a partir de ahora, no momento que xa temos uvas, ainda que sean pequeniñas, a viña xa ten outros sumideros, xa ten onde consumir máis recursos, entonces o crecemento dos brotes xa non van ser tan exponencial, tan rápido como hasta ahora. Entonces estaríamos xa no momento de ir pensando en cambiar hacia os produtos penetrantes, donde a acción se centre sobre todo no entorno da uva. Un dos problemas que podemos ter é que neste momento ti cando estás facendo o tratamento fitosanitario estás tratando a flor, e esa flor, esa calitra vai cair, e en 3-4 días, iso que trataches, ti só trataches o entorno da flor, esa uva está desprotexida.
Entonces, se as circunstancias son propicias para o desarrollo do fungo, podemos ter un ataque xa directamente ao racimo, como estaba pasando o ano pasado nestas datas, non? Que tiñamos un ataque de mildio bastante potente. Este ano non é o caso do ano pasado, nin moito menos, tuvemos días para tratar, entonces a viña en xeral están todas protegidas. Non hai que esquecerse do oidio. Os técnicos de Areeiro detectaron esta semana a primeira folla de albariño con oidio. Ademais do mildio, podemos empezar a tratar ou deberíamos seguir tratando contra o oidio, aínda que as circunstancias non están sendo propicias para o oidio porque a temperatura están sendo baixas, pero bueno, deberíamos ir tratando porque a partir de hora é cando pode entrar a uva e tendo limpio de atrás, despois non vamos a ter problemas no futuro, sobre todo agora que empezamos a ter o viña, que é fácil de que veñan as famosas nieblas de San Quirico, que son agora, non? Entonces son cando poden facerlle daño co tema do oidio. No boletín do Areeiro recoméndase estar atentos tamén á botrite. Esta humidade favorece que a flor quede pegada aos grans e neste material inerte é onde se instala a botrite. Isto é moi habitual na variedade treixadura. E no caso do albariño hai que estar pendentes se a parcela xa ten antecedentes, se persiste a humidade e se sarabia. No actual estado da vide, é recomendable protexer os viñedos contra o mildeo cun fungicida sistémico que protexe incluso os crecementos posteriores ao tratamento. Así mesmo, hai que protexer contra o idio e os posibles ataques de acariose. É un consello de Singenta. Para máis información, diríxase aos nosos distribuidores ou a seu proveedor habitual. Na nosa particular ruta polas adegas da Deo Rías Baixas, convidámolos hoxe a parar en Adegas Arousa, situada na parroquia vilanovesa de Baión. O seu buque insignia é Pazo da Bouciña. A sociedade de 3 novos emprendedores, fillos de viticultores, deu orixe en 1999 a Adegas Arousa, unha adega que comezou elaborando 20.000 litros de albariño e que hoxe en día rolda os 100.000. Somos 3 socios que estábamos no mundo do viño, como vendedores, en distribución, e nosos pais, somos do rural, nosos pais todos levan anos dedicándose ao cultivo do viño, hai anos que xa foron pioneros en plantar albariño nos anos 80, nos 70 e tantos, entonces nós tiñamos unha demanda de viño, tiñamos unha marca, tiñamos as uvas, tiñamos as fincas, entonces demos o paso xa de elaborar as uvas e ir collendo fincas dos nosos pais que nos foron deixando e empezar a elaborar a nosa marca. Daí fomos evolucionando, en principio se andaban movendo unhas 20.000, 30.000 botellas, hoxe en día andamos nas 120, 130.000 botellas. Esta colleita 2012 hai un pouco menos, porque foi máis escasa, entón aí rebaixamos un pouco e chegamos nada máis que a ter 80.000 litros. Na actualidade dispoñen de 20.000 hectáreas de viñedo dedicadas en exclusiva ao cultivo de uva da variedade albariño. Algúnas fincas son propias e outras teñenas alugadas en diversas zonas do Val do Salnés. Nos cuidamos esas viñas e atendemos o viñedo baixo todos os nosos criterios, os nosos abonados, os nosos tratamentos, entonces coordinamos perfectamente a vendimia e de aí creo que é unha fortaleza que nos une que todo o produto é noso e sabemos en cada momento por onde empezamos a vendimiar, por onde queremos, onde non queremos, onde podemos parar, e vamos parar 2 días. Iso nos dá unhas ventaxas para elaborar os viños de autor. Arestora Adegas Arousa comercializa 2 marcas. O seu buque insignia é Pazo da Bouciña. Para este viño fan unha esmerada selección das mellores cepas. Co resto da vendima elaboran Valdemonxes. Seleccionamos as uvas que consideramos oportunas, basándonos nos criterios, nos parámetros de acidez e grado en azúcar, donde nos leve a que o viño que é Pazo da Bouciña teña un criterio uniforme xa desde a viña. É dicir, non podemos escapámonos de ter uvas de 11 grados, uvas de 14, as que marcan un parámetro que está sempre sobre os 12, medio 13, esas uvas con acidez sobre 9 é cando se vendimian para Pazo da Bouciña. E o viño Pazo da Bouciña, con esa selección, o que ten é un criterio uniforme desde a vendimia. É certo que temos máis fincas, que temos máis uvas, e aí os parámetros se cambian, podes velas con máis grado, con máis acidez, con menos acidez, e aí é onde entramos xa na outra línea con Valdemonxes. Un viño elegante, con intenso aroma a froita e que convida a sentarse. Así é Pazo da Bouciña. Posiblemente sempre teñamos medio un grado máis que Valdemonxes. Iso quere dicir que o viño ten máis estrutura en boca. O viño é con un pase, é unha potencia máis expresiva. É un viño, ser selección, pois,
predomina a fruta con máis intensidade e ao mesmo tempo ao non ter ao ser limpio de filtrados e de desfancados e tal, pois o potencial é máis fino, máis elegante, eso sería a gran distinción. Pro día a día está Valdemonxes, un viño máis suave. Con Valdemonxes teríamos un viño clásico, non se basa a súa fruta, no seu conxunto, con un poquinho menos de grado, máis ou menos 12 grados, con acidez posiblemente un poquinho máis baixa, entrando en un gusto de consumo máis suave, se consume máis ou enfocamos máis a un consumo de chateo, é dicir, onde se locales e os distribuidores o mismo, onde chegar a un consumo onde se chatea o viño, onde se usa máis para eso, o día a día. Adegas Arousa elabora unha terceira marca, Pazo da Bouciña Arte, pero de xeito excepcional. Este ano podería sair de novo ao mercado. Cando consideramos que é viable, hai unhas zonas bellas en Xil onde temos cepas de 100 e pico de anos e facemos o Pazo da Bouciña Arte, que justamente ahora levamos pois dúas colleitas en el. Ni no 2000 e o 2010 acabouse, porque só se fan unhas 1000 botellas, 2010 acabouse e o 2011 non elaboramos. E 2012 posiblemente salga porque o viño están millore e ese viño está apartado, está evolucionando perfectamente. Un 20% pasa por madeira de roble, unha parte americana e outra francés, dándolle un toquiño de roble, pero que non é nada máis que iso, un 10 ou un 15%, con unha crianza sobre lía sobre o resto do cupage, pois nos dá un viño moito máis expresivo, con un viño que aguanta máis anos, é un viño que se pode tomar entre 3, 4 anos, 5 anos perfectamente, súa acidez é potente, é unha expresión distinta, moi apartado, pero moi distinto. Os viños desta adega contan con diversos premios e galardóns e consigue destacadas puntuacións en diversas guías de viño. Habíamos tido nas catas da Xunta de Galicia un acio de prata e un acio de bronce nas colleitas 2009 e 2008, no 10 tivemos o do Albariño, no 11, que non foi unha super colleita, porque foi moi abundante, a calidad estaba moi boa, pero tampouco era unha cousa excepcional, e conseguimos un Bacchus de plata e no Internacional de Bruselas, no medio de 9.000 viños, tamén fomos puntuados para ter unha plata na Internacional de Bruselas. O ano pasado nas guía Peñín estamos con 91 puntos, no 2010 tamén con 91, nas guías de bodegas de Galicia estamos con medallas de ouro, é dicir, o viño ten un reconocemento medio alto en todo momento. Tamén consideramos que o elaboramos para que sea así, se Pazo da Bouciña nos esmeramos para que realmente esteamos sempre que nos dea un mérito de calidad. Adegas Arousa distribúe os seus viños a través do canal Oreca. Eso en Galicia vende ademais Pazo da Bouciña nunha cadea de supermercados en gama alta. A comunidade autónoma acapara o 50% da súa produción. Un 25% distribúese polo resto de España, sobre todo na Cornixa Cantábrica, Cataluña e Madrid, e o resto vai ao estranxeiro, un mercado este último que pese a ir lento vaies equilibrando as vendas. Estamos en Estados Unidos, ben, vamos 3 anos e este ano xa empeza a mellorar a situación de conocer o viño e de valoralo. Estamos en Holanda, estamos en Dinamarca, estamos algo en Inglaterra e en Japón. Estivemos na feira de Fenavín e temos contactos para Irlanda, algo máis en Inglaterra, Bélgica e Alemania se quedou algo aí. Pero bueno, a exportación vai lenta. Pero bueno, estamos moi contentos, porque dentro do que é unha bodega de autor, con estas 100.000 botellas, temos creo que bastante ben equilibradas, e aunque España está sofrindo, a Galicia está sofrindo, pois se nos vai crecendo un pouco a exportación, seguimos equilibrando a colleita. Tamén é certo que non se reproducimos máis uva, nós temos máis ou menos 200.000 kilos de uva, e temos uns contratos tamén con un par de bodegas da zona onde sempre lle suministramos un 70% da uva. Desde Semana Santa teñen no mercado a Nada 2012, unha colleita que para toda a de Rías Baixas foi escasa, pero en Adegas Arousa consideran que é de calidade excelente. Nós consideramos que está moi ben de calidade, a uva entrou con moi ben de acidez, entrou con unha media de grado de 13 graus, 12 pico 13, e creo que aí onde está o punto ótimo. O Albariño é unha uva moi agradecida, cando o clima máis ou menos está ben, é unha uva para estar en un terreno atlántico con moita humedade e tal, consigo un grado moi decente. O grado non é que sea importante ter moito grado, pero onde hai grado, pois hai un resto de estrutura que fan o corpo inteiro do viño. Entonces, pois, valoramos a colleita 2012, pois excelente. Sen proxectos de expansión á vista, a principal meta de Adegas Arousa é manter a calidade alta do seu viño de autor nunha produción de en torno a 80.000, 100.000 botellas. O obxectivo sempre foi andar en un nivel de produción medio das 100.000 botellas, 100 e algo,
marcarse un principio e un nivel de calidad alto, facelo o mellor alto posible, traer os recursos posibles para que sea o mellor alto, que está basado en unha boa tecnología, en un bo enólogo, e despois en cuidar as uvas moi ben, e saber onde están plantadas, e acolledas dese punto. Buscándose desa idea, o futuro sigue nos pasando por o mismo, é dicir, andar nesas botellas, que o precio medio do viño nos poida ir subindo, equilibrando un pouco, poidamos ir subindo un pouco o precio a un estándar máis alto, e con iso producir e manter as nosas fincas e ter unha rentabilidade que sea interesante para nós sin outros prospectos sin outros proxectos de expansión. Adegas Arousa participa tamén no grupo Terra de Asorei, con presenza xa en 16 países. Orixe e Calidade asistiu a pasada fin de semana á inauguración da exposición agora nas instalacións da cooperativa cambadesa Martín Codas. Con esta mostra arranca a súa tempada de verán. A adega cambadesa Martín Codas ven de inaugurar a súa programación cultural de verán, unha serie de actos que pretenden extender e intrincar a cultura do viño da zona con outras manifestacións culturais. Inauguramos la campaña de verano con lo que a nosotros nos gusta, ¿no? Que es explicar a la gente que el mundo del vino, y en concreto el Rías Baixas, es lo que es, por donde está. Y por el origen, porque creemos que estamos en un lugar privilegiado y eso es lo que hace que nuestros vinos sean privilegiados. Y este lugar privilegiado lo es por su clima, por su suelo, por su uva, por su gente y por su creatividad también. Por eso creemos que el vino es cultura y que todo tipo de cultura encaja, complementa y además anima al consumo del vino, a disfrutarlo más, ¿no? Porque es una actividad social. O acto desta fin de semana consistiu na exposición de esculturas de varios artistas galegos co fin de chegar a arte a espacios pouco convencionais, lonxe dos tradicionais museos. Es una exposición diferente en el sentido de que no se utiliza la bodega como una sala de exposiciones, sino que se adapta las obras y la creatividad de los distintos artistas gallegos, denominación de origen gallego, a nuestras instalaciones. Tenemos a Carlos Maciá, a Jorge Perianes, a Kiko Pérez, gente que es muy joven y que está abriéndose camino tanto a nivel nacional como internacional, como nuestros vinos. A máis da mostra escultórica, os asistentes presenciaron a proxección do filme documental a propósito de Niza, do francés Jean Vigo, e puideron desfrutar os viños producidos por esta adega ao son do acordeonista Carlos Quinta, co que dan así o pistoletazo de saída a outras actividades semellantes que, de novo, se repetirán nas noites de estío do Salnés. Tendremos actividades, como siempre, como son os xoves de Codax, una actividad cultural basada en unir el vino, la música gallega y las puestas de sol de las Rías Baixas, que son únicas desde nuestra terraza, así como otras actividades en las que vivimos el mar, como puede ser la regata Rías Baixas, la regata del campeonato de A2 en Bayona, etcétera, etcétera. Todas as actividades programadas pola adega son abertas ao público, aínda que algunhas teñen prazas limitadas, como os xoves de Codas, co que é preciso reservar praza con antelación. As Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas. Pídeo polo seu nome. Se non boto Fertimón, perdo traballo e produción. Ramoncín, non te pases co purín! A modo! A miña terra abono como Dios manda. Complemento o purín con Fertimón e teño a mellor produción. E recorda, coas fórmulas específicas Fertimón, aforras cartos e abonas mellor. Este ano, Ramón, dalle Fertimón. Achegámoslles agora a outras novas do sector. O Salón de Alimentación do Atlántico, Salimat 2013, abriu hoxe as súas portas en Silleda ata este domingo. Durante estes días, 20 exportadores e compradores de 10 países acudirán en busca de propostas alimentarias nos encontros de negocio de Salimat. Viños e aceites con denominación de orixe, queixos, cárnicos, conservas, mel e alimentos ecolóxicos en xeral son algunhas das súas principais demandas. Salimat ten organizadas tamén reunións entre as empresas expositoras e numerosos axentes do sector alimentario e gastronómico, como distribuidores ou tendas especializadas. Este certame alimentario gastronómico celébrase de forma paralela á Semana Verde de Galicia.
A cidade francesa de Burdeos acolle desde este domingo e ata o vindeiro xoves a feira Vinespo 2013, na que se amosarán as últimas novidades e innovacións relacionadas co mundo do viño. Nesta feira daránse cita as mellores empresas e profesionais do sector. Na pasada edición, acolleu 2.400 expositores de 48 países e atraeu a máis de 46.000 visitantes de 135 países e a máis de 1.300 xornalistas de 54 países. Os viños da ADO Rías Baixas estarán representados no pabillón do ICEX. O vídeo promocional da ADO Rías Baixas, Un ano de viño, acaba de recibir 2 premios no Festival Internacional de Oenovídeo, celebrado en Francia. Un a mellor curta promocional concedido polo xurado oficial e outro ao mellor entorno paisaxe entregado por un dos patrocinadores do certame. Os premios serán entregados o 27 de setembro no Senado francés en París. O vídeo foi elaborado pola produtora Verbe Audiovisual. Un ano de viño é un vídeo que transmite en imaxes o que é o viño de Rías Baixas e do que os viticultores e as adegas viven en cada momento durante o ciclo vexetativo da vide nesta denominación de orixe. A adega Paco y Lola vén de participar nunha misión comercial a Turquía da Cámara de Comercio de Santiago cunha aceptación moi boa dos seus viños. A directora de exportación da adega meañesa, Alicia Carro, considera que esta acción lle serviu para afianzar as relacións existentes e valorar outras opcións. Alicia Carro destaca que a adega Paco y Lola traballará cun dos mellores importadores de viños, incluindo produtos das súas marcas principais, o Albariño Paco y Lola e o Tinto Paco. Indicou que os principais inconvenientes que atoparon foron as trabas e exixencias burocráticas e os excesivos e elevados impostos. Sen embargo, o feito de recibir turistas de forma masiva contribúe á rotación no consumo, ademais de grupos poboacionais cada vez máis sofisticados que tenden á busca de novos produtos. Vilagarcía acolle ata este domingo a primeira edición do concurso Destapa, unha ruta gastronómica por unha vintena de locais de hostalería da cidade. Paralelamente, acolle actividades como a cata de augardentes e licores de Galicia desenvolvida o martes pola tarde, xunto con outra de conservas e un taller de pinchos. A proba de destilados realizouse na cafetería Musgo e consistiu nunha cata de augardente tradicional embellecida, augardente de ervas, licor café e licor de ervas, dirixida pola secretaria do Consello Regulador Orujo de Galicia, Carmen Otero. O vindeiro mércores día 19, o Consello Regulador da Denominación de Orixe Ribeiro entrega os premios de O Ribeiro 2013. O acto celebrarase ás 12:30 da mañá no Mosteiro de San Clodio en Leiro. Na gala concederánse os premios da cata oficial da ADO Ribeiro nas súas diferentes categorías: mellor viño branco adega, mellor viño branco colleiteiro e mellor viño tinto. Ademais, as adegas da ADO decidirán os premios mellor tarefa de comunicación, mellor tenda especializada, mellor servizo de viño no restaurante e mellor taberna bar de viños, así como o Presoeiro de Honra 2013, distinción coa que se recoñece unha traxectoria a favor da denominación de Orixe Ribeiro. Pois ata aquí chega o programa de hoxe. Xa saben que Orixe e Calidade volve o vindeiro xoves á mesma hora. Entón, disfruten da semana. Falando do oidio, contra o oidio, dinalizar é divino. Pero que é dinalizar? Protexer a viña con Dinali. E que Dinali? O novo oidio protector, consistente, completo, fiable e adaptable. Padre, sabeo todo. Todo non, pero isto vai a misa. Dinalizar é divino. Dinali, o oidio protector de Singenta. Para máis información, diríxase aos nosos distribuidores ou a seu proveedor habitual. As Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas. Pídeo polo seu nome.
Fertimón recomenda Antimildiu Triple, o fungicida antirresistencias pola súa triple acción: sistémica, penetrante e de contacto. Triple función: preventiva, curativa e erradicante. Triplemente útil, incluído en producción integrada con acción sobre a botritis e a escoriose. Antimildiu Triple, o fungicida con futuro. Se o recomendas o Haga e Fertimón, é bon.